luces e sombras para un polígono da Costa Vella onde segue a haber movimento, pero tamén debilidades. Un exemplo é o recente peche da tenda de electrodomésticos Worten, moi próxima ao xigante e competidor MediaMark. Curiosamente, ao lado deste edificio xa en aluguer, está a poñer en marcha Leroy Merlin, en tempo récord dende este verán, unha nova nave. Pechou tamén a textil Kiabi, trasladada ao Centro Comercial das Cancelas, pero o seu recinto pronto terá novo inquilino, ao parecer unha marca de decoración e produtos pro fogar de orixe francesa, Giffy. Este polígono resultou ser unha especie de prolongación do Dotambre e a súa vez extendeuse dando lugar a unha nova área anexa, o Parque Empresarial da Sionlla. Aínda quedan moitas parcelas baleiras, pero pouco a pouco vanse asentando novos negocios que acompañan aos clásicos como Decathlon ou Mercadona ou a gran superficie de Bricomar. Tamén se asenta nesta zona Cas Galicia, a cadea de autoservizo maiorista. A urbanización das rúas da área empresarial segue a ser a asignatura pendente, xa que o estado das beiras rúas e dos viais e as rotondas improvisadas non deixan moi boa imaxe. Tampouco os inmobles que buscan ser ocupados se atopan en moi boas condicións, aparentemente. Sen embargo, está previsto un gran proxecto en Costa Vella, que incluiría un aparcadoiro e unha zona comercial e para negocios hostaleiros, que a xulgar pola idea podería humanizar un pouco o polígono. Os usuarios tamén se queixan da escasa conexión do transporte público con esta zona empresarial da cidade.